pasar este tipo de actos para falar un pouco do que é a Unión Europea, por menos no, máis que do que é do que está pasando ahora mismo ali, porque eu estou convencida de que non hai interés ningún de colocar na xenda no debate a nivel dos povos, donde se toman as decisións, como se toman, porque eu creo que vai moi ben, porque cando pasa algo, o problema é de Europa, e Europa non sabe ao final quen é, non? E como xa decía Mar, pois a Unión Europea está gobernada exactamente polos mismos partidos ou polas mismas familias de partidos que poden estar gobernando aquí, non? Ali hai, neste momento, hai 8 grupos políticos. Un é o Partido Popular Europeo, no que está incluído o PP. Outros son os reformistas e conservadores europeos, que son tamén do bloque de dereitas. Son outro grupo tamén da dereita, que se chama ALDE, así que son ALDE, non sabe agora o que se me dá acordar. E logo, por outro lado, está os socialistas e demócratas, que é onde está o PP. Bueno, no grupo este ALDE está o PNV, por exemplo. Despois están os socialistas e demócratas, que é onde está o PSOE. E logo estamos nós, todos vecinos así máis ou menos por a parte que soy o segundo. Primeiro é o Partido Popular Europeo, que ten 220 diputados. Despois está Socialistas e Demócratas, que teñen 191, que son os máis grandes. E logo estaría os Reformistas e Conservadores, logo estaría ALDE. E logo están o grupo da Esquerda Unitaria Europea, Esquerda Verde Nórdica, que son como dous grupos, que formamos o grupo este, non? Por un lado estarían os partidos nórdicos, de esquerda nórdicos, pois aí está incluído o Sinn Féin de Irlanda, está incluído nese grupo Bildu, está incluído o Partido Socialista de Suecia, está incluído outro partido de Dinamarca e, bueno, máis ou menos, é outro de Finlandia. Despois estaría o GUE, o grupo de izquierda, eso sería a Esquerda Verde Nórdica. E logo está o grupo de Izquierda Unitaria Europea, donde estamos nós, Izquierda Plural, está o Partido de Izquierda Francesa, está o Partido Comunista Portugués, está Syriza, bueno, está o Partido Comunista Checo, está... que máis está? Bueno, non é xa, antes xa dixen, bueno, máis ou menos alemanes, ou de lingua alemã, e, bueno, máis ou menos é un grupo, como vedes, moi plural, hai representados moitos estados e países da Unión Europea. Bueno, despois están os verdes, despois está outro grupo que está formado, pois, por os... o Movimento 5 Estrelas de Italia e así algúns outros grupos. E logo estaría, tamén conformaron grupos, afortunadamente, os fascistas, non? O Le Pen, o grupo de Marine Le Pen, o grupo de Grecia e son os máis fortes, non? Logo hai algún austríaco, bueno, ao final conseguiron formar un grupo político que inicialmente non tiña. Bueno, iso é un pouco o abano que hai ali. Quen ten a maioría? Bueno, pois a maioría funciona como unha gran alianza, por menos un dos sistemas económicos importantes, a gran alianza do que son os conservadores e os socialistas e demócratas, e fundamentalmente o Partido Popular Europeo e o Partido Socialista e Demócrata a nivel europeo. A gran coalición que teñen en Alemania, pois esa funciona tamén perfectamente a nivel do Parlamento Europeo. Por tanto, e, bueno, tamén son eles os que se reparten a Comisión Europea. Como eu digo, ali está o xogo da pelea, que ao final é unha pelea moi artificial, non? Entre o Parlamento e a Comisión, porque ao final ten unha maioría para sacar adiante as políticas que propón a Comisión e ao final a Comisión, pois é o reflexo dos gobernos dos Estados, porque a Comisión propoñen aos Estados aquí,
no Estado español está el comisario Cañete. Y hay otros comisarios que, bueno, pues, pues somos Estado, ¿no? Entonces, un poquito con esto, o que me gusta también aclarar, é que quen toma as decisións ali son os mesmos que aquí, por moito que tanto as cousas que nos interesan, dicen que o loco é que nos pode ganar, bueno, nos pode ganar porque non queren, porque están defendendo unhos intereses moi concretos, tanto aquí como no resto dos Estados da Unión Europea, non? Entón, eso sí que teño moi claro, e hai temas que xa tamén se manifestan, por exemplo, na Constitución da Comisión do Parlamento. O Parlamento está presidido por un socialista alemán e a Comisión está presidida por un do Partido Popular Europeo. Entón, aí, teñen como reparto, igual que a Comisión, pois, tamén está un pouco, hai moitos comisarios do Partido Popular Europeo e hai algún comisario tamén, do, por exemplo, de Pesca, e do Partido Socialista Europeo, ao Berlín, tamén, non? Bueno, entón, así, eu creo que iso é importante saberlo, porque moitas veces parece que te sentas ao lado deles e dices, bueno, estes de que falan, porque eles son os que toman a decisión, non? E despois, un pouco, o que me planteabas, non? Como primeira cuestión, bueno, eu creo que o tema do leite, decías, Marte, non estaba resolto, e efectivamente non está resolto, non? Ese acordo que chegaron a nivel de Madrid, pois ten, bueno, a primeira cuestión que ten é a cuestión do precio. Ese acordo non garantiza que vai haber un precio que cubra os costes de producción e non ten mecanismos que garantice eso. E meten algunhas cuestións relacionadas, cousas que poderían influir no precio, pero esas son voluntarias, non? É un pouco que chaman o código de boas prácticas, por exemplo, cousas como que o leite non poda estar de reclamo nas grandes superficies, non poda ser un producto de reclamo, venderse, pois eso, a moi baixo precio para ser un producto de reclamo. Bueno, eso xa estaba, xa se falou de interrupción de eso, e bueno, agora, cando non está acordo, que se cumprira, pois non era malo, era positivo, pero eso en sí non é un instrumento que vai garantizar o precio, non? Bueno, despois falan, por exemplo, de que na cadea alimentaria se garantiza ao productor un precio sostible, pero non se sabe cal é un precio sostible, non hai nada establecido, e todo ao final queda como voluntario, non? E logo, bueno, está o da axuda, que tú xa comentaches, pero, bueno, da axuda, pois, pode ser unha cousa puntual para resolver algo de unha situación de crise nun momento puntual. Porque é que o tema do leite é unha cuestión que ten que haber política pública. E se non hai política pública que regule a producción de leite e que regule o mercado leiteiro, non vai ter unha solución estable. Pode ter os parches, e pode, en un momento, pode ter altos e baixos, como vai ter moitas outras producións no país e no conxunto da Unión Europea. Pero ten que haber política pública. Por que? Bueno, pois porque, claro, aquí fai no 2008, 2007, 2008, aprobouse, bueno, que a liberalización, é dicir, abrir un camiño para liberalizar o sector lácteo, para que non eliminar todo o mecanismo de control de producción, que o mecanismo que había eran as cuotas, e, ademais, foise deixando, pois, todos os mecanismos que había de intervención, pois, no sector, non? Como pues, ir pasando, por exemplo, de que a intervención pública tuviera un peso a ir abandonando o Estado, logo, comprar cada vez menos cando había unha crisis forte, e ir pasando todo ao almacenamento privado, dar axudas para que se, a nivel privado se retire pois, un produto lácteo e que polvo e manteiga, basicamente, cando hai moita producción, bueno, todo eso foise desarticulando e isto xa é un proceso que arranca desde o ano 1994, cando deciden empezar a reformar a política agraria común para negociar acordos a nivel internacional, que logo vai vir cuanto por o TTIP e con os que hai por aí andando. Entón, bueno, no 2008 anuncian e aproban un mecanismo que lle chaman aterrizaxe suave, que consistía en ir
ir cada ano ir permitindo o incremento da produción nos estados hasta chegar a este ano, que estamos 2015, 5 horas. Bueno, este arranque desta decisión logo do aterrizaxe suave xa provocou unha crisis moi importante no 2009. Non sei se vos acordades que no 2009, no verano de 2009, houve unha decisión moi importante tamén no sector lácteo e no mercado. E xa un pouco foron provocadas por esta situación de empezar a permitir que se producira máis e, porque claro, aquí o argumento é hai que liberalizar os sectores de producción e no caso do leite hai que deixar as cuotas porque hai moitas oportunidades no mercado internacional, vamos poder vender no mercado internacional, pero para iso hai que sacar todas as trabas, entón hai que producir. E vai haber moitos gandeiros, decíamos, que van ter unha gran oportunidade neste mercado internacional, entón non poden ter ningún tipo de traba. Entón, con iso justifica o de regular a producción o de abandonar de alguma maneira a política pública leiteira. Entón, bueno, eso, como digo, no 2009 xa houve unha crisis forte. Entón, como houve crisis, a Comisión creou un grupo de alto nivel, que me chamaron, donde ese grupo de alto nivel en concreto estaba formado por funcionarios dos estados e xente da Comisión. Entón, xuntábanse, bueno, eu fun a ese grupo de Comisión de alto nivel, daquela estaba de responsable do sector lácteo a nivel da Coordinadora Europea da Vía Campesina e eu fun a esa reunión a nos, bueno, os grupos, as organizacións sindicales que invitábamos para, bueno, que expuñáramos ali as nosas posicións. E, bueno, ese grupo ao final decidiu como solución o paquete lácteo, fomos o paquete lácteo, que era o que obrigaba, bueno, que era os contratos, a constitución de organizacións de productores decía para que o sector tuvera peso na negociación e basicamente eran esos dous puntos os que, bueno, pues, saíron con moito vendendos a bombo e platillo e como que era a solución. E seguiese ca idea de que no mercado internacional iba a haber moito futuro porque China iba a comprarnos moito leite e íbamos ter pues, moitas oportunidades. Íbamos a vender a China, estábamos vendendo a Unión Soviética, un contingente importante, bueno, íbamos a ter moitísimas oportunidades. Bueno, que pasou? Pois pasou que o ano pasado decidiron políticamente pois coa cuestión de Ucrania por facer seguidismo aos Estados Unidos pois decidiron posicionarse como se posicionaron no Ucrania. Entón, Rusia dixo, bueno, ben, pois, aquí acabouse. Rusia non compra os produtos agrícolas da Unión Europea. Entón, ben, o que lle chaman o veto ruso, o cal, claro, xa viñamos dunha situación, a producción do leite aumentando, pero xa partíamos tamén dun excedente, porque a cuota supoñía un 10% máis do consumo interno da Unión Europea, é dicir, a cuota global que había a nivel da Unión Europea era un 10% máis do consumo de leite na Unión Europea. Entón, bueno, xa había un excedente. A iso súmase que a Rusia pois vetou. E a iso súmase que China non comprou todo o que supostamente iba a comprar. E que non só non comprou, senón que está reducindo o que compraba. E despois, por outro lado, pois países como Nova Zelanda, que viñan tendo sequía, pois volveu a ter unhas condicións de producción normal e volveu a súa producción normal. Co cal, xuntouse todo e hai un excedente moi grande e non hai onde vender. Entón, claro, ven a crisis e ven esta caída tan forte dos precios, porque a crisis non é só aquí, a crisis é europea. Os problemas, bueno, eu desde que estou no Parlamento, que levo un ano e pico, un ano e pouco, pois eu penso que case todos os meses na Comisión de Agricultura se falou do leite. E nos plenos xa se falou dos outras veces tamén. Entón, é dicir, que non, que o tema é unha crisis europea, non? Entón, bueno, que está pasando agora mesmo? Está eso, exactamente eso. Entón, que pasa? Claro, se quer exportar, o leite ten o precio do mercado mundial. O precio do mercado mundial pues, son esos precios que conocemos, de 18, de 20 céntimos, de 20 céntimos. Entón, claro,
aquí non queda outra que ou se volve a unha política pública regular a producción, e iso significa disminuir a producción. A Unión Europea ten que disminuir a producción, porque non hai onde vender o leite. Entón, se non hai onde vender o leite, pois eso, para esos precios de intervención, para almacenar, e non hai maneira de dar esa vida, non? Entón, eu creo que arreglar o tema e para que haxa unha situación normal onde a xente poda producir con tranquilidade, poda ter unha estabilidade, claro, o primeiro planteamento que ten que facer a Comisión Europea é reducir a producción de leite na Unión Europea. Ese é o primeiro planteamento. E deixar unha producción equivalente, máis ou menos, ao consumo interno da Unión Europea. E priorizar a producción para o consumo interno, non como están facendo agora, que para exportar unha pequena parte, porque ao final se exporta unha pequena parte, desregulan totalmente, e toda a lei queda sometido a mesmos criterios coa lei que vai para o mercado internacional. E tamén despois, a nivel de interno, pois ao mellor, haxa outro, podían pagar máis, non? Pero queda así. A segunda cuestión que, bueno, que se está planteando é que, claro, hai que redistribuir a producción entre os productores e as productoras en toda a Unión Europea, de maneira que haxa xente en todos os territorios, en todas as zonas donde se produce leite, donde se produciu sempre leite e donde se produce leite. Eu creo que esa é outra cuestión importante. E outra cuestión, non menos importante, é a cuestión de como se produce. Porque non ten ningún sentido o que se está facendo agora, que é importar soya e importar cereales dos países do sur para producir excedentes de leite aquí, que logo, pues, non sabemos que fazer con eles, e logo volve ao mercado internacional. Entón, iso está arruinando, bueno, en primer lugar, impedindo que a xente